queremos falar aquí na Radio Municipal do Porriño cun deles, con Xosé Ramón Paz Antón. Bos días. Hola, bos días. Bos días. Cal foi o motivo desa renuncia? Xosé Bueno, o Ramón. motivo da renuncia ás actas de concelleiros ben motivada pola nosa dimisión como membros do BNG, ¿no? Que xa se formalizou aí aproximadamente 2 semanas. Entón, bueno, que había a posibilidade de quedarse coas actas pasándose ao grupo mixto ou entregar as actas e que sean outras persoas da lista do BNG que cubran esas baixas, ¿no? Como concelleiros e concelleira. Porque hai que decir que, bueno, que a decisión de Raúl Francés, exalcalde do Porriño, e de Victoria Cardosa, número 5 nas listas municipais, foi un pouco diferente a túa en concreto, non? Sí, a miña por unha razón, porque por motivos laborais, bueno, que non veñen ao caso, eu levo xa 5 ou 6 meses vivindo en Vilagarcía da Ousa, e, bueno, asistí aos plenos dende aquí, pero efectivamente estou en certo modo desconectado e ademais esta situación miña vai a seguir, por lo tanto que eu deixara o grupo municipal pois era algo que tiñamos en mente e que estábamos preparando, non? Tamén é un pouco distinta por outra razón, porque eu son membro do Consello Nacional de Mais Galiza e estou convencido ademais de que os concelleiros deberíamos quedarnos coas actas, non? Nese sentido, o que plantexaron Raúl Francés e Victoria Cardoso ao BNG foi que eles querían seguir como concelleiros aínda que non pertenecesen a ese partido, é dicir, que querían seguir pertenecendo ao grupo municipal como independentes, como son moitos dos concelleiros e concelleiras que ten o BNG por todos lados, ¿no? Tamén no Porriño. E cal foi a resposta do BNG? Polo visto non accederon. No, o BNG non quixo, non? O BNG non accedeu, entón, bueno, pois eles tomaron esa posición. Eu, dende logo, se estivese a residir no Porriño e tal, bueno, sería máis partidario de quedarnos coas actas. Xosé Ramón, no teu caso está claro, ti vas a apostar por Máis Galiza. Sí, bueno, e non me cabe dúbida de que Raúl Francés e Victoria Cardoso apostarán tamén por un novo proxecto, e de feito apostan por un novo proxecto que pasa polo diálogo que se está establecendo entre distintos grupos do nacionalismo galego para crear unha nova forza política, non? Que ten Máis Galiza que diferencia un pouco do que se fixo tanto no BNG polo que apoias? Bueno, o BNG leva tendo problemas que viñan arrastrando dende había anos, non? E, basicamente, o diagnóstico máis claro é que en cada elección que se presentaba o BNG, fose a nivel local ou nas autonómicas ou nas xerais, o BNG perdía votos. 20, 30.000 votos en cada elección, e levamos así 10 anos. E hai moita xente do BNG que estábamos moi preocupados por esta situación, porque creíamos que de alguna forma o instrumento político estaba deixando de ter resonancia, de ter eco no nacionalismo galego. Hai moitos máis votantes nacionalistas dos que votan no BNG. Este é un pouco o diagnóstico, non? Levamos falando desta situación e, bueno, na última Asamblea Nacional do BNG tratouse este tema e bueno, e non se quixeron atender as razóns e iso é o que motivou que o BNG realmente acabara partido en dous, que é o que está pasando. Que liñas sigue en concreto Máis Galiza? Bueno, non somos un partido de esquerdas, de socialistas democráticos, e somos nacionalistas, pero a nosa teima vai sobre todo en que hai que cambiar o discurso, a forma de presentar os discursos, sobre todo, e temos que abrir as nosas ideas a toda a xente, non? Temos que intentar conseguir máis apoios. E, por outro lado, temos que ser permeables a novas formas políticas e as críticas que están recibindo todos os partidos políticos en xeral por parte de persoas que non se sinten representadas, non? Entón, nós queremos traballar nesa liña, non? Queremos achegarnos máis a xente do que viña facendo o nacionalismo tradicional.
Con esta renuncia, no Grupo Municipal do BNG aquí no Porriño ainda quedan dous concelleiros. Sí. Están agora mesmo dous concelleiros, non? Sí, Mónica Bugarín e Marcos Rodríguez siguen aí. Marcos. Eles van a seguir no vindeiro pleno. Claro. Quen van a acompañar a estes dous concelleiros no próximo pleno? Porque vos xa non estaredes. Pois nós non estaremos, xa non somos concelleiros neste momento, e me dá impresión, porque o próximo pleno xa é, vamos, xa é moi pronto, e me dá impresión de que non vai a dar tempo a que se fan os trámites diante da Xunta Electoral. É dicir, é probable que neste pleno o grupo de BNG pois este representado por estes concelleiros que acabas de citar. Raúl Francés se incorporarán outros 3 concelleiros e concelleiras no seguinte pleno, con toda a seguridade. Dicía que Raúl Francés xa dixo que vai seguir pois intentando facer política no Concello. No teu caso, Pazantón, ahora que estás en Vilagarcía, vas seguir vinculado coa política no Porriño ou non? Sí, bueno, eu seguirei vinculado á política, de feito son membro do Consello Nacional de Mais Galiza, estou físicamente alonxado do Porriño, pero a miña cabeza sempre está no Porriño. Eu, sobre todo, nesas cousas que a mí me gustan moito, que coñecer a historia do Porriño, escribir sobre ela e tal, eso estarei permanentemente traballando neso. E tamén asistirei, lóxicamente, a reunións, a temas importantes que se cruzan no Porriño, claro, con menos intensidade da que estar vivindo aí, non? Vou con frecuencia, todas as semanas prácticamente, pero, bueno, sempre estás un pouco máis distante, non? E xa para ir rematando, de que maneira crees que toda esta crise interna do BNG está afectando o nacionalismo? Bueno, pois aí hai dúas teorías, non? Hai unha que di que isto é moi negativo, moi malo, e que eso vai a dar resultados electorais negativos, e hai outras persoas que pensan que non, que todo o contrario. Se hai dous grupos que cada un deles reivindica que indo pola súa praxis política van a conseguir ensanchar o seu camiño con apoios electorais, pois bueno, uns traballarán nunha dirección e outros traballarán noutra, e eso en teoría non ten por que disminuir o caudal de votos que poda ter o nacionalismo. Entón, xeitos, estamos falando de momento de teorías, porque aínda non existe nada concreto e ni siquiera temos unha primeira enquisa, algunha prospección do CIS ou calquer outro tipo de enquisas nas que por primeira vez aparecería reflexado, pois, bueno, o teórico apoio que tería cada unha destas forzas, non? Entón, podríamos saber se o nacionalismo en sí vai a mellor no seu conxunto ou se vai a menos. Eu estou convencido, vamos, de que isto non debilita ao nacionalismo, sino que, bueno, agora a xente terá diversas opcións, como ocorre en Cataluña, como ocorre en Euskadi. Dentro do nacionalismo a xente poderá votar a distintas forzas. E iso non ten por que ser a priori negativo, non? Supoño, por outra parte, que os que máis molestaría os que hiciste abandonar a militancia do BNG é un pouco esas declaracións que se fixeron do propio BNG a respecto vosa. Bueno, sí, eso molesta, máis que nada, no meu caso. Eu fui un concelleiro por primeira vez no ano 91, o sea, son moitos anos compartindo casa, e, bueno, non é moi agradable que te despidan así, non? Con frases ou con comentarios que non veñen ao conto. Pero, bueno, isto tamén son cousas do momento político, non? Claro, porque supoño que será unha decisión moi meditada, por outra parte. Sí, isto é unha decisión que tomou moita xente a nivel individual, que toma xente a nivel individual, pero sobre todo é unha decisión que ten detrás colectivos e persoas que opinan, e asambleas e reunións, e, bueno, un tema moi meditado, claro. Bueno, gustaríanos darchas gracias por estar hoxe connosco aquí na Radio Municipal do Porriño, Xosé Ramón Pazantón, e voltaremos a falar sobre este e outros temas en outras ocasións. Gracias. Gracias, un saúdo.
estoy como sempre a vuestro servizo y nada, muchas gracias.